Expo Lugo, a rural, é a feira do sector primario, unha mostra gandeira agroalimentaria e de artesanía consolidada como a referente en Galicia. No ámbito de gando de carne, atrevería a decirme a decir que é a primeira feira de Galicia con, con bastante diferencia, non? Polo menos o número de cabezas de gando presentes na, na, na exposición. Serán máis de 200 reses e 40 productores os que se dean cita este sábado día 8 e o domingo no Pazo de Feiras e Exposicións de Lugo. Os nosos productores, tanto de carne como de leite e de outros produtos, ou do vino de caprino, poidan demostrar nese palacio os produtos que eles van a mozar durante esos días e a xente en sí comprobar e degustar tamén esos produtos. A Deputación colabora con 14.500 euros a través do Centro de Artesanía e Deseño. No medio rural avanzaron os tempos e trátase de convivir teñen que convivir os gandeiros, os artesáns, a xente en xeral que impulsa o noso medio rural. E nos daña de Deputación estamos convencidos de que con este tipo de iniciativas o único que facemos é beneficiar a esa poboación que nun momento dado da súa vida decida fincarse no medio, no medio rural. Con este mesmo fin, o Concello achega máis de 4.000 euros a celebración da rural durante as festas patronais de Lugo. O noso rural está pasando aparte dos problemas económicos eh, coñecidos, por unha situación de despobamento, de avenientamento da poboación, e é necesario, pois, eh, intentar mudar esta tendencia de eh, bueno, pois, desaparición do noso rural precisamente con iniciativas como estas e como outras que entre todos debemos de aportar. Expo mantén viva a orixe do San Froilán como a feira gandeira. Comezou fai máis de 40 anos eh, que traspasar